por suposto, a Viacua, que sempre que reciben a nosa chamada, pois é un sí. Hoxe en día, bueno, é importante a colaboración con empresas privadas, porque, bueno, sempre engade un plus polo económico. Comentar no festival, porque nas dúas primeiras edicións sempre tivemos moito apoio. Nesta edición, tivemos un deles, chegar a concentración, chegar con as condicións artísticas, moi respetables, nas que neste festival participan non só os profesionales, son pianistas, música clásica. Sempre incido nesto porque, bueno, eu son pianista, principalmente de música clásica, entón, bueno, a xente ve a miña foto e di, bueno, xa sabemos de que vai.